Thank you Boas tardes, estamos con Miguel Ángel Corredoira, vicepresidente da área de Cultura e Prensa da Federación Veciñal, ademais de presidente da Asociación de Veciños do Corgo Laxe Blanca. E boas tardes, Miguel Ángel. Boas tardes, Eloi, boas tardes aos ointes de Radio Líder no Corgo. Eh, imos ver, antes de comenzar eh, polo que viñas aquí, que era basicamente polo tema de ese programa 200, eh, quería che preguntar cal é a resposta da Federación de Enveciñal á declaracións de onte da conselleira da Conselleira de Sanidade que estivo aquí en Lugo para anunciar que rápidamente o ULA vai contar co servicio de radioterapia, ainda que as relacións parece ser que non son moi boas entre a conselleira e vosos da Federación, eh, Cale cal é a resposta? Que o que tedes que decir a este comunicado de que pronto vai a contar a ULA con esa eh, sección de radioterapia? Bueno, eh, nos temos que decir que o que comentábamos, que a relación nosa que a conselleira nin é boa nin é mala, simplemente é unha relación A, a, a mala ten ela, que non nos quere atender e non nos quere recibir, non? Eh, eu pareceme, pareceme dunha actitud un pouco um, fora de lugar de que a conselleira, despois de, despois de haber realizado en Lugo como se realizaron dúas ou tres, manif tres manifestacións de seis, sete mil personas, doce mil personas e ahora de zoito mil personas na calle, unha ILP que foi a maior da historia na democracia mm, do Parlamento de Galicia con validadas 41.095 firmas e que a, a conselleira non tuvese a dignidade de recibirnos, pois me parece unha actitud un pouco fora de lugar. Non? entonces de todo o que dice a conselleira, ojalá, ojalá seña certo todo o que dice, ojalá se cumplan os plazos e ojalá antes de final de ano, e máis ben pronto que tarde, teñamos radioterapia en Lugo. Pero tamén temos que recordarlle a conselleira que o señor Feijó, alá polo ano prometeu os servicios de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear que nos levaron a todas estas manifestacións, concentracións e ILP e todavía seguimos esperando por esos servicios. Que non só é a radioterapia, que é hemodinámica 24 horas, que está que está, estamos trasladando xente a Coruña e, desgraciadamente, fallece xente por non ter este servicio as 24 horas. Non? E a radioterapia, pois, de momento, son palabras. Son, son recortes de prensa. entonces a nós eso non nos vale. O que nos vale son feitos. É que decir que as máquinas teñan instaladas donde teñen que instalar, os aceleradores teñan os búnkers, a xente esteña radiándose e os profesionales teñan tratando a esta xente. É que non se teñan que desplazar a Coruña como se teñen que desplazar en condicións que nos parecen pouco menos que tercermundistas. Ben, pois, en eh, dito queda, eh, esperemos que a cousa se encamiñe, que, esta radioterapia eh, se poña en marcha, pero claro, hemodinámica é moi dinámica e moi importante. Antes, a micropechado falabas, bueno, deses percorridos que fixeste des, durante esta primavera levando oh, a diversos políticos que me convidaste des que viron en realidad de calera a situación de moitos dos eh, das persoas que están eh, indo, pois, eh, moitas horas en, en coche para unha pequena tratamiento na Coruña, non? É certo, sí, é certo, é triste e lamentable que en pleno siglo XXI ocurran estas cousas e eh, que os cidadanos de Lugo señamos cidadanos de terceira de terceira ou de cuarta división porque eh, temos que recordar eh, a consellera e o señor Fijo que foron invitados a facer a ruta do cáncer como foron invitados os demais mmm, políticos foi invitado o señor Bence foi eh, invitado o secretario xeral do Partido Socialista o señor Besteiro estes eh, fixeron a ruta do cáncer e do Partido Popular e dos candidatos ou conselleira ou en este caso o presidente da Xunta, estamos todavía a día de hoxe esperando resposta. É lamentable que personas como o señor de Villa Gudel Sagrada, teñan que desplazarse a salir de súa casa ás doce e media do mediodía, cheguen ao ULA ás dúas da tarde e teña que esperar por unha ambulancia hora e media sentado ali nun pasillo co problema psicológico que ten encima dun cáncer, sin comer, importantísimo, sin comer porque naide lle dá nada se non o paga, nai lle trae unha botella de auga, espera ali por unha ambulancia hora e media, marcha para Coruña ás tres media, cando llegan a radioterapia, sale cinco, son cinco minutos de radioterapia, cinco minutos nada máis. Vai con, vai con un problema para Coruña na ambulancia, pero vai compartindo cinco ou seis, porque a veces viaxan cinco, seis e sete personas na ambulancia. Cando regresa este señor a tratar da Lugo, ten que esperar dúas horas por un señor que sale, ou esperaba, por un señor que sale de hemodiálisis hasta as nove da noite, outras dúas horas con o seu problema. Cando chegamos con ela a súa casa son as once da noite, dez e media, once da noite. 400 kilómetros 3-4 minutos de radioterapia, 12.000 kilómetros nas 30 sesións. Isto é lamentable. O señor de o señor de Monterroso que fixemos a ruta do cáncer co portavoz nacional do BNG, señor Vence, que se levanta a 6 da mañán, e regresou a súa casa despois de deixar xente en Porto Marín e en outros laos ás 13 e media da tarde, que, por certo, adelgazou 25 kilos, non sei cal é o problema do adelgace, pero, bueno, nunha situación lamentable, nunha situación de, bueno, perdida a cabeza o home cunha depresión tremenda, a veces que non quería salir da súa casa, esta é a situación real que temos. Entón, eu, desde aquí, pois, xa invitamos o, o presidente da xunta e que nosotros lle preparamos unha ruta do cáncer e que mire se si isto que estamos a facer é xugar cos enfermos, como dicen, ou é denunciar a situación E decimos, señor, señora conselleira, señor presidente da xunta, nos, nos non xugamos cos enfermos, nos denunciamos as situacións que padecemos os enfermos viaxando nunha ambulancia 12, 14 horas para recibir cinco minutos de radioterapia. Isto é o que temos en lugo, e por eso solicitamos que estes servicios se implanten en lugo a maior brevedad posible, porque, ademais, os pagamos con nosos impostos e foron prometidos por todos vostedes cando inauguraron o hospital. E aí están as hemerotecas. E non lle dean máis voltas. Simplemente, a día de hoxe, só temos recortes de prensa. Ben, bueno, pois veremos se si esta primeira eh, comunicado, este primeiro comunicado eh, que facía onte a Consellera de Sanidade, se plasma na realidade e empezamos con xa, con esa eh, demandada... Eh, módulo de radioterapia. Pero imos a eh, continuar ca conversa, imos falar de o que nos ocupa e que sobre todo que, que vos ocupa aos membros da federación, que é ese programa 200. Eh, como se está desenvolvendo? Bueno, a campaña Somos 200 é unha campaña que iniciamos hai aproximadamente un mes, eh, precorrendo todos os concellos da provincia de Lugo, onde poidamos chegar. Eh, ten súa finalización aproximadamente en torno ao 20 de setiembre, que, que ten seu punto culminante xustamente no día do veciño. O 27 de setiembre, que é cando celebraremos no recinto de feiras de congreso o Día do diseño. Aí é onde acaba a nosa campaña e aí é onde queremos ter pois superar as 200 asociacións eh, federadas. Aí queremos las presentar diante de todos os nosos socios, diante de nosas autoridades, autoridades presentes, eh, e queremos superala, e creo que vamos polo bo camiño, porque nos concellos que estuvemos, recientemente, estuvemos en Baralla, como dixemos anteriormente, estuvemos en Becerreá, estuvemos en, en Nogales, estuvemos en eh, Polo Corvo, estuvemos en Pastoriza, en Guitiriz, bueno, etc., en moitos sitios. entonces a resposta foi positiva, foron aproximadamente, temos agora, tiñamos federadas 140 asociados, a día de hoxe, reales, reales, andaremos por outras 40 aproximadamente, co cual estaríamos rondando as 170, 180 asociacións xa federadas e quedan de contestar quedan de contestar, pois, varias asociacións. Agora, antes de vir aquí pro programa, pois, pues, estaba falando con xente de Abadín, 4 ou 5 asociacións de Abadín, 4 ou 5 do INCIO, estamos falando xa de 8 asociacións máis. Por lo tanto, é unha campaña positiva, é unha campaña de acercamiento da Federación aos veciños, e é unha campaña que está resultando ben, que está resultando ben. Eh, decía, pois, bueno, que te acompañaba a presidenta da, dunha asociación de Baralla, que de nova creación, eh, que fixéseis toda a xestión, non? Sí, eh, fixemos, bueno, eh, fixemos eh, é que unha das cousas que ofrecemos ás as asociacións que se federan, pois unha das son varias cousas. Eh, a cambio de federarse, que é importante decirlo, a cambio de federarse de maneira gratuita, que non costa nada, que non, non hai cuota nin de entrada, nin mensual, nin anual, nin nada, pois a cambio de federarse gratuitamente, insisto, que hai que incidir en isto, pois damos un asesoramiento administrativo. É dicir, as, eh, asociacións que se federan, todo tipo de papeleo, cubrir, cubri papeles, cubrir papeles de subvencións, todo eso non costa nada porque temos unhas personas na federación que se encargan desos de requisitos. Despois damos un asesoramiento xurídico. É dicir, temos un abogado eh, de prestigio que, se si temos un problema en algunha asociación, pois unha consulta ou dúas para salir do paso, saber que pasos temos que dar, pois tamén eso non costa nada. Outra cousa ben distinta é pagar un pleito, que eso non, pero unha consulta ou dúas sí. E despois, a través de... Temos uns distintos cursos, eh, que é outra das cousas que marcamos, eh, a través da, do convenio que temos nas zonas verdes de Lugo, Fede, eh, Diputación, Suplus, Aceleración Vicinal, pois damos uns cursos para as zonas verdes, que son de poda, de injerto, de plantacións de árboles forestales, plantacións de árboles frutales, de conservación dun huerto tradicional, de un invernadero, de flores, etc. Por aí damos unhos cursos. En, por a administración galega, pues, tamén a veces damos unhos cursos dirigidos a directivos de asociacións, é dicir, de protocolo, de recursos, de presentación de escritos, etc. E despois, outra das cousas que facemos, é eh, as asociacións de nova creación, nas charlas que estamos impartindo polos distintos concellos da provincia, as, as, as asociacións de veciños que se queren eh, cre crear de novo, que, que lle resulta a veces tremendamente complicado o papeleo, que tampouco é moi difícil, pero bueno, que é tremenda, compli, tremendamente complicado para empezar, pois pues, eh, arreglamos o noso papeleo todo presentamos o noso papeleo. E, este, e concretamente, pues, esta asociación, estuemos eh, facendo unha un, tal, e ali federouse esta asociación, a Porta dos Ancares, que é de reciente, de reciente creación, como en outros sitios outras asociacións. ¿no? E eh, isto, insisto, arreglamos, damos os papeles feitos, damos os estatutos, damos o SUNIF, e eh, pagamos as tasas para que simplemente xa se poña a traballar esa asociación. Ben, eh, cal é o motivo deste eh, este incorporación? Queredes ter máis forza diante das administracións? Cal é, a razón que, que a xente este agrupada en asociacións para ter un, un gran movimento civil? Eh, como concebides a, a federación no que dentro da provincia de Lugo? Xa non falo a nivel de Galicia, que é unha estrutura máis grande. Bueno, eh, nosotros a Federación o que estamos intentando eh, o que estamos intentando é que eh, cada vez chegar a máis número de veciños. Non? É decir, que haxa máis movimento veciñal, que teña a federación veciñal que teña unha representación territorial eh, por distintas asociacións de veciños nos distintos concellos da provincia, que teñamos que nos conozca máis xente, dinamizar máis o rural intentar traballar tamén un pouquiño a zona rural, porque a veces está un pouquiño, digamos, en ese sentido, abandonada. Non conocían a Federación Veciñal, dar a conocer o que é a Federación Veciñal, porque é verdad que eh, en algún sitio pues, non sabían o que era a Federación Veciñal, e insisto, a, a importancia de todo isto, o final de todo isto é ter representación territorial, máis peso específico nas administracións, e como ben decimos, a unión fai a forza. Eh, Podense federar eh, todo tipo de asociacións ou só son de veciños? Podense, por exemplo, culturais, recreativas ou solamente vos dirixides a asociacións de veciños? Bueno, generalmente, nos estamos dirixidos ás asociacións veciñais fundamentalmente asociacións veciñais, pero tamén teñen cabida en isto, teñen cabida as asociacións veciñais culturais, porque tamén as hai veciñais culturais, e tamén teñen cabida as culturais e deportivas, non deportivas, culturais e deportivas. E tamén teñen cabida as juveniles, cabida aos dos maiores incluso as de montes veciñais, porque hai algunha de montes que son veciñais, outra cosa ben distinta é unha comunidade de montes, pero bueno, todo ese tipo. Veciñais, culturais, deportivas, eh, veciñais de montes, eh, juveniles, e incluso tamén teñen cabida as de personas maiores. Ben, para rematar, eh, que para a xente que non coñeza, isto vai a estar no xornal de lugo.com, na televisión, co cual non só se vai a escoitar en lugo, sino a nivel de toda a provincia e de todo o mundo, internet o bon que ten, non? Así que se pode ver en calquer sitio, pero bueno, o, a donde nos referimos, que lle dirías ás persoas que vexan agora esta reportaxe a partir de mañá eh, que non coñezan e que teñan interese? Eh, como se poden dirixir a vos? De que xeito vos poden e contactar? Bueno, pois eh, a todo mundo que nos teña, que nos teña vendo a nivel provincial e que queira que nos llevayamos explicar Les vayamos a explicar o que é a Federación Veciñal. Temos unha charla pequeniña de 35 minutos montada en soporte informático donde todos estos datos explicamos pois, con diapositivas. Entón, eh, o que lle decimos é que poden contactar nos números de teléfono da Federación Veciñal 982 20 37 21 ou 982 80 16 92. Eh, tamén poden contactar a, tra a través do correo electrónico federacionvecinallucense arroba federacionvecinallucense.es Aí poden chamar en horario de oficina desde as 9 da mañan hasta as 2 da tarde eh, habitualmente polas tardes desde as 5 hasta as 7 cuarto sempre hai alguna persona, digamos, de guardia eh, aí que nos soliciten pois, pues, que queren que nosotros vayamos a explicar o que é a Federación Vicinal, eh, se si temos a agenda libre, non temos ningún problema en ir ao mediodía, ir tardes noites, pois pues, mira, por exemplo, mañan, estamos en Pino Cospeito pois, pues, as 10 da noite. Eh, en, en, Lorenzana estamos o viernes as 9 da noite. Eh, o sea, que non temos ningún problema. Canto máis tarde, mellor. Canta máis xente nos vexe, mellor. Canta máis xente, lle podamos explicar este proxecto, pois pues, moito mellor. Ben, pois pues, ata aquí a charla con Miguel Ángel Corredoira, eh, vicepresidente eh, da Federación de Veciños na área de Cultura e Prensa e tamén presidente da Asociación Laxe Branca do Corgo. Moitas gracias por acercarse hoxe aquí ás nosas cámaras. Eh, emplazamos te cando aparezcan máis cousas deste tipo para que sigas comunicándolle a xente da provincia pois todo o que está a facer. Pois pues para mí será un placer estar aquí cando vosotros me invitades. Eh, moitas gracias por haberme invitado ao vosso programa e eh, moitas gracias aos oyentes.